Sí, antes de pasar ao punto seguinte, señor secretario, hai unha petición de uso da palabra por parte de Rosalía Lago López, non sei se encontra presente. Ben, esta petición adolece de... está fora do regulamento, porque foi registrada onte ás 5 da tarde. A parte, bueno, a piden para... bueno, esta é unha brincadeira, A piden para o martes 26 de setembro. Pero por parte da alcaldía, utilizando a prerrogativa que na que estou autorizado, ten uso da palabra durante 5 minutos. Estamos aquí, as miñas compañeiras e eu somos auxiliares de domicilio e vimos polas condicións precarias que estamos sofrindo no noso traballo e polo servicio prestado aos usuarios. No pleno de adxudicación de contrato de xestión do servicio de axuda ao fogar, xa cando se fixo, había dúidas de que o servicio se mantivese na calidade que lle corresponde. No cal, a señora Barral Varela indica que espera que se manteña a calidade para que se fará o correspondente seguimento, tomándose as medidas oportunas de non ser así. E queremos saber aquí se se tomaron esas medidas oportunas. E abogando no mismo recurso o emprego de condicións que no seu artigo 9 sobre o precio do contrato abonarase a adxudicación de forma fraccionada por meses vencidos e segundas horas efectivamente realizadas, mediante a presentación de factura a que deberá acompañar unha memoria especificando os beneficiarios da prestación e o número de horas que corresponde a cada un deles, e previa conformidade da mesma por órgano competente nos territorios nos termos sinalados. Mediante as cais será facilmente demostrable o fraude por parte da empresa que está realizando. Consta tamén no proxecto técnico que incluía o compromiso da subrogación do personal do que dispón na actualidade a empresa concesionaria, nos mesmos termos e condicións contratuais que tiña, o cal é o motivo principal que nos trae aquí, hoxe, a mesma sustancial das nosas condicións. Constamos que hai queixas de usuarios pola calidade do servicio por meternos nos seus fogares a un montón de traballadores invadindo a súa intimidade e atentar contra a súa dignidade como persoas con independencia do trato que nos lle damos. A raíz desto, o que queremos saber se se tomaron algunhas medidas, porque xa houve varias denuncias, nós xa estuvemos aquí en varias reunións que a señora Barral, co sindicalista, menos a empresa, que nunca se presentou, que tamén estaba avisada para presentarse, e queremos saber que se fixo sobre todo isto. E unha reflexión miñé, que parece que estamos xogando con objetos. É un tema moi delicado, con persoas moi sensibles, que o están pasando moi mal, pola dependencia que necesitan, e me parece que se está tratando dunha maneira que non lle importa a nadie. Vamos. Terminou.
Gracias. Portavoz nacionalista. Sí, gracias, señor alcalde. En primer lugar, obviamente, agradecerlle a interpretación flexible do regulamento para non coutar a participación destas persoas na sala, sinceramente, e agradecerlles pois, que nos traian de primeira man o problema que se está a dar no Servizo Municipal de Axuda no Fogar. Pouco que engadir, realmente, quer dizer, eu podo facer unha relación máis desapaixonada, pero eu creo que é relevante tamén, porque efectivamente pues, estamos a falar dun servizo con usuarios e usuarias hipercualificados e non vale calquera cousa, non? Entón, pues, basicamente o que pedimos con esta moción ao goberno local é que revise a fondo o funcionamento do servizo de axuda no Fogar, que se reúna coas traballadoras e coa empresa adxudicataria e concesionaria do servizo para chegar a acordos para solventar pois, as condicións laborais que veñen de nos relatar e, obviamente, que se exixa a empresa concesionaria o cumprimento exquisito do contrato en todo canto ten a ver coa calidade na prestación do servizo e, obviamente, tamén en todo o que ten a ver na relación co seu persoal, que polo que puidemos saber, pois dista bastante de ser o que no contrato e no prego completo pois se puxo e se aprobou nesta sala no seu día, co voto en contra do bloque, que nos deixamos que non viamos de grado pois esta externalización e nos temíamos que pasara alguna das cousas que estamos a ver agora, non? E como pois, está grabado e pillado nas actas, pois non é pecar de oportunismo ni de ventaxismo. E pouco máis que engadir, porque xa está todo dito. Más nada, señor alcalde. Todo habitando su común. Gracias, señor alcalde. Bueno, poucas veces me xuntan as dúas cousas, non? Quer dicir, hoxe, como delegado da CIGA, que son a miña empresa, e no seu momento se puxera en contacto unha compañeira delas para explicarme problemas que tiñan a nivel laboral, lóxicamente o primeiro cauce dun problema laboral é tratalo sindical, bueno, leválo polos cauces lóxicos, que é, primeiro, polos dereitos dos traballadores, que é mellor para defendelos, que son os sindicatos. No seu momento se organizaron, cousa que deben de facer sempre todos os traballadores, e vemos positivo. Agora, isto se vía vir, leva tempo, e se ten traído a pleno, se eu mesmo, personalmente, eu teño comentado a concelleira delegada que se vía vir este problema. Xa no seu momento, cando se foi o concurso que se presentou só tu maior amigo, eu lle preguntara ao alcalde, dunha forma irónica, se o prezo que salía ali por hora era o que iba a cobrar o traballador, e me responderon que evidentemente que no, que era o que cobraba a empresa, que despois de aí teía que salir para os traballadores. Entón eu me rin, porque non podes facer máis que rirte por mal, vamos. Sorprendeume, e aí xa había que iba a haber problemas, era evidente que iba a haber problemas, e agora estamos cos problemas. No pleno, e non vou a xustificarme, porque políticamente nos votamos favorablemente a esa empresa, simplemente porque era un trámite que viña de anterior corporación, pero coa lógica de eu personalmente e a miña familia vivimos esa necesidade, e o que entendía que non se podía paralizar o concurso solo polo feito de que se cambiara ou se mirara de mellorar, simplemente porque podían quedar durante meses moita xente sin asistencia. E eu sei que eso é moi jodido, por dicirlo unha maneira, e que esa xente se quede sin asistencia porque o que o vive sabe o, no, que a necesidade, o necesaria que esta xente atendendo nas casas. Bueno, creo que xa se ve que evidentemente vamos a apoyalo, e todo o que sea defender os dereitos dos traballadores estaremos sempre en elo, pero defender sobre todo o servizo. O servizo é fundamental, e se hai que ir contra a empresa e votar a empresa, que se busquen os trámites e os cauces adecuados para suplir esa empresa cando se vote. Pero se hai que votar, hai que votar, punto. Non hai por que andar dándolle miramentos e viravoltas. E
comenteino ainda nestas últimas comisións, o criterio económico non sempre é o mellor para moitas concesións, e esta é unha delas. O sea, o que vale para o que costa sempre vai ser beneficioso, non necesita que teña rentabilidade económica. Isto pode dar pérdida sin problema, nada máis. Portavoz de Betanzos, non? Unha das cousas que pasa por ter que contratar como hai que contratar, non? A baixa, entón temos que ir ao barato, e o barato recurta... E pasa o que pasa. Nos concordamos ca moción, e máis despois de escoitar de primeira man o que acontece. Nada máis, e moitas grazas. Portavoz Popular. Grazas, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, como corresponde, pois agradecer as palabras e a intervención da portavoz das traballadoras deste servizo. En segundo lugar, obviamente, existindo pois as deficiencias que se están dando neste servizo, pois apoiar os acordos que aquí se nos transmite na exposición de motivos que presenta o BNG. E bueno, eu creo que máis ou menos pois todos os grupos que aquí estamos, que conformamos esta corporación, somos un pouco conscientes de que había un pouco unha serie de problemáticas, non? Con certos incumplimientos do pliego, do propio pliego da concesión que ten esta adxudicataria. Me refiro a unha serie de requisitos e cláusulas que ven dentro do pliego que quizás non están a ser cumpridas pola propia empresa, me refiro. Pola propia empresa. Eu non sei se a concelleira pois, ten coñecemento, o mellor desto, pero bueno, é algo que hai que vixiar e facerse un seguimento exhaustivo, sobre todo cando aparecen as primeiras demandas ou inquedanzas ou malestares por parte dos traballadores, pois facer un seguimiento, reunirse, evidentemente, con quem hai que reunirse, e mirar se evidentemente se están cumplindo ou non todas as cláusulas ou todos os requisitos que conforman ese pliego. Porque evidentemente se produce un incumplimiento por parte da empresa que foi adxudicataria en ese momento, que é certo que foi a única que presentou, que había relevado creo que a anterior empresa, que era o Espertar, me parece, o que estaba con anterioridade, a que hoxe en día é tu maior amigo, a que estaba con anterioridade era o Espertar, evidentemente, pois quizás que a baixa licitación que se presentaba pois deu pé a que pois só aparecera un candidato que lógicamente foi o adxudicatario deste servicio. Pero continuando co de antes, se existen incumplimentos, se existen unha serie de eivas dentro dos cláusulas do pliego, evidentemente ten que tomarse parte por parte da concellería correspondente ou parte da alcaldía e mirar a situación contractual existente. Eu creo que, como dixen xa ao principio, é de coñecemento creo que por todos os grupos políticos de que había certas inquietudes no colectivo de traballadoras desta empresa e pois, o primeiro que hai que facer, evidentemente, como decía a propia portavoz do colectivo de traballadoras, é reunirse, facer un seguimento e intentar resolver este tipo de eivas que se están dando neste sentido. De momento nada máis, é reiterar, evidentemente, o apoio favorable. Todo socialista. Grazas, señor alcalde. Bueno, xa antes de empezar, lle pido que sexa xeneroso co tempo, porque teño moito que decir, é un tema delicado. Vamos a ver. Aló polo mes de febreiro, a representante sindical das traballadoras auxiliares da empresa que ten a concesionaria de axuda no fogar, tu maior amigo, tivemos unha xuntanza no Concello. Nesa xuntanza explicoume un pouco cal era a situación laboral, estrictamente laboral, entre a empresa e as traballadoras, e pediume se podería recibir a un grupo de traballadoras que explicase máis polo miúdo cal era a situación e as queixas que tiñan que manifestar. Por suposto, esa xuntanza tivo lugar uns días despois no edificio Liceo. Viñeron varias traballadoras acompañadas dun representante sindical da CIGA. Nesta xuntanza explicáronme pois
varias das situacións que se estaban a dar, nas que sentían que non se estaban respectando os seus dereitos laborais, e efectivamente parecía que así era, en a que a súa reivindicación principal, ou así o entendín eu naquel momento, era que algunhas das traballadoras que levaban tempo e que ata ese momento tiñan un horario determinado, a medida que algún usuario deixaba de pertencer ao servizo polo motivo que fose, ben fose por falecemento ou por traslado ou por deixar o recurso para utilizar outro, pois esas horas, en lugar de cubrirse ya elas, como se que elas ian menguando no seu horario e, polo tanto, no seu salario, e a empresa o que facía era contratar novas auxiliares para cubrir os novos servizos que van entrando. Unha vez rematan uns, entran novos usuarios a formar parte do servizo. Ademais de outras queixas que ali sí se manifestaron. O que me pedían era que falase coa empresa, eu así o fixen, trasladei a empresa todas estas queixas, que para min foron naquele momento unha sorpresa absoluta, e todas estas inquedanzas, claro, as dúas partes teñen versións diferentes, como suele ocurrir nestes temas, pero bueno, exixinlle que, porque si sí, houve cousas que recoñeceu, como esa que era, ou eu entendí así, a reivindicación principal de algunhas das traballadoras, que comprometeronse a ir paliando esta situación e corrixíndoa paulatinamente. Ao mesmo tempo, asesorada pola parte xurídica do Concello, que me decía que neste tema o Concello debe velar porque se cumpran os pregos, tanto administrativo como as de prescripcións técnicas, por suposto, cun seguimento exhaustivo, que é obrigado o Concello facela, que xa se facía e que se sigue facendo, e que neste tema en concreto o que se pode facer é interceder entre ambas as partes, porque sí é certo que no prego non consta este tema en concreto. A relación contractual corresponde á relación entre empresa e traballadoras. Bueno, por parte do Concello tivemos diversísimas xuntanzas coa empresa. Tuvemos outra na que acudiron varias traballadoras, algunhas xa viñeran a primeira, outras só viñeron a segunda ou só a primeira. Si acudiu ese, o representante sindical tamén a segunda. Eu trasladei a mensaxe da empresa, o seu compromiso de ir paliando algunhas deficiencias, a súa, bueno, non coincidían as versións, pero eu non tiña documentación con que acreditar ninguna cousa nin a outra. Nesta segunda xuntanza, as auxiliares que viñeron e que non estiveran na primeira tamén manifestaron, era reiterativo o tema deste de ir perdendo horario a favor de novas contratacións. Daquela eu, nunha situación de interceder, propuxen nesa xuntanza ter unha reunión a tres bandas, entre no que estuvera presente empresa, traballadoras, cos seus representantes sindicais e Concello. Nese momento, este señor representante sindical negouse en redondo a ter esta xuntanza, mantendo que eles xa se reuniran coa empresa, que xa tiñan falado todo o que tiñan que falar, que a empresa non iba a ceder ou a mellorar a súa situación, e que lle parecía que ese non era o camiño. Eu entendo, como entendo que así é un dos acordos que se propoñen nesta moción, que ese sí era un bo camiño naquel momento e o que allá se xa un bo camiño neste momento.
A partir de aí eu tive xuntanzas xa non máis con varias usuarias en conxunto, pero sí coa representante sindical das traballadoras, coa empresa, tamén con este señor representante sindical que falaba en representación de todas elas, entendo, ou dunha inmensa maioría. Polo mes de maio, creo recordar, manifestame que as traballadoras chegaran a un acordo de levar o tema a unha inspección de traballo que xa se falara antes de que era unha das posibilidades e que pois me pareceu apropiado. Constame que se levou o tema a unha inspección de traballo, que a empresa tivo unha inspección de traballo, que tuvo que aportar todo o que nela se lle requeriu, e aínda que aínda non é firme, porque sí me consta que a empresa recurriu, porque se siguen mantendo continuamente conversas con ela, sí parece que a inspección de traballo vai a derivar nunha sanción económica á empresa, e sí parece que se lle vai a exixir, o cual me parece unha boa noticia, que todas as traballadoras da empresa estén contratadas a xornada completa ou a unha media xornada longa de máis de 20, como mínimo 25 horas semanais. Isto non ven na moción, pero si saíu hoxe en prensa. Xornada que si pode ser partida, pero si ten que ter esa duración mínima. Partida dadas as características especiais do servizo, que é un servizo que se empresta, pois hai usuarios que teñen servizo pola mañá ou mediodía e a noite, por exemplo, ou en diferentes horarios. Isto trasládase nunha última xuntanza entre o Concello e a empresa, que foi, de casualidade, o xoves 23 de novembro, o xoves pasado, trasládasenos esta que recurriu esta decisión da inspección de traballo, pero, bueno, eu o que percibín é que non eran moi optimistas en canto a que se tiveran en conta o seu recurso e que entendían que ia ter que ser así. Dende o Concello levamos moito tempo tratando de que sexa así e comprometéndonos a adecuar os horarios, tratar de adecuarlos a este tipo de xornadas. Porque sí é certo que un dos problemas que se ten o servizo e que sí podía ser un problema é a hora da situación laboral das traballadoras é que unha inmensa maioría das demandas dos usuarios, pero con moitísima diferencia, limitas a unha franxa horaria de pola mañá. Entón, claro, se o 80% dos servizos que se solicitan pois son nun horario que non sei exactamente, pero de 8 a 1 do mediodía, pois si é certo que hai familias que rechazan servizos a outras horas, pois un aseo, hai outras que non, pero hai moitas que sí. Entón vamos a tratar de, tratando de prexudicar na medida máis ínfima do posible aos usuarios, pois adecuar os servizos de axuda no fogar a un horario amplo das traballadoras. Dito isto, que foi un pouco a cronoloxía do coñecemento que se tuvo dende o Concello e da intervención entre ambas as partes de interceder, como así se nos indicou dende Secretaría e dende Asesoría Xurídica, que podía ser a labor do Concello. Tamén quero decir, porque se menciona na moción e se dixo aquí, que houve queixas dos usuarios, como dando a entender que hai moitas queixas dos usuarios.
Eu non vou a negar que este verán, sobre todo a finais do verán, hacia o mes de setembro, houbo varias chamadas telefónicas ás técnicas municipais queixándose principalmente de que, como decía Rosalía, acudían varias auxiliares aos domicilios cando eso, pois claro que non é bo para o servizo, claro que non é bo para o usuario. Cando se tivo coñecemento, pedíronselle explicacións á empresa. As explicacións que diu foi que, sumado ao período de vacacións, houbo 7 baixas de traballadoras simultaneamente. Bueno, é unha situación, entendo que, bueno, que hai que atallar no momento, que é de difícil amaño, pero que non se pode dar. Foi a mensaxe que se transmitiu dende o concello, que eso non pode ocurrir nos domicilios e que a situación non pode ser esa. Pero tamén teño que decir que por escrito consta unha única queixa no ano 2016 relativa ao servizo de axuda no fogar, que non ten nada que ver coa calidade do servizo, nin co funcionamento do servizo, nin coa, senón con outro tema que non ven ao caso. Xa vou rematando. E tamén quero decir que, ten unha segunda intervención. Bueno, gracias, señor alcalde, pero se me permite, quero decir que cando se pregunta que se fixo, non falo por min, senón polos servizos técnicos do concello. O seguimento, como non pode ser do outro xeito, é exhaustivo. A relación contractual, o que a min neste caso si se me traslada, é que pertence ao ámbito empresa traballador, o concello pode interceder e intercedeu en innumerables ocasións, tanto técnica como políticamente, entre ambas partes. Bueno, de momento nada máis. Gracias. Portavoz nacionalista. De orde, obviamente, creo que non se nos escapa. Eu non teño problema en que exprese todo o que ten que expresar, mas temos uns tempos taxados e facemos un esforzo por concretar. Importante que afectaba e sí, que sí. Presentaba que no, iba a pedir o mesmo trato. Cando sabe que por parte desta alcaldía sempre non estuvo mirando o reloj. Correcto, iba a pedir o mesmo trato para todas, nada máis. Dito isto vou ao fondo, porque total isto é unha anécdota. Ben, vamos ver, señora concelleira delegada de Servizos Sociais e voceira do Goberno Municipal, isto non é un problema de Brasios. Isto non é un problema que lle guste máis ou menos o que lle dio o representante sindical da CIGA, é un problema de decisións. De decisións concretas, de decisións políticas, de decisións que alguén tomou porque non saliron dunha berza. Dunha primeira decisión que foi privatizar o servizo, aínda a día de hoxe nos concellos da nosa comarca houbo concellos que optaron por contratar persoal directamente para emprestar este servizo, que houbo unha primeira decisión política que foi privatizar este servizo, darlle a empresa privada. Non agora, é certo, non no 15, senón de antes, pero foi unha primeira decisión política que vostedes optaron por manter. Até aí estaremos de acordo. Insisto, Coirós e Curtis acaban de contratar persoal público para este servizo. Vostedes optaron no 15 por privatizalo. Segunda decisión política. Vostedes optaron, antes de contratar este novo contrato, perdonen a redundancia, por reducir a calidad do servizo. Nos denunciamos que recortaban 3/4 partes os controis do Concello sobre o servizo de axuda no fogar e supoño que recordarán o famoso debate sobre os controis bimensuais ou bimestrais, de 2 ao mes, a 1 cada 2 meses, cambia o conto de rayo que decía outro. É unha decisión política, e esa decisión política foi para algo, e evidentemente encontramos a terceira decisión política, baixar o prezo do contrato. Nos, no pleno ordinario de xullo de 2015, cando vostedes neste pleno adxudicaron este contrato, insisto, con noso voto en contra, porque é unha cuestión político-ideolóxica,
Non se advertimos que estas cousas podían pasar porque estaba tirando o prezo do contrato. E se ben é certo que unha parte vai contra unha subvención que dá a Xunta para isto e que a Xunta obviamente ten unha parte de responsabilidade do que aquí está a acontecer, non é menos certo que nese alarde de políticas sociais do que antes falábamos ou falar da Conta Xeral se podía ter feito algo máis aquí. Non se fixo. É unha decisión política. Vostedes optaron por baixar o prezo do contrato logo de baixar os controis, ou sea, empeorar o servizo, logo de optar por privatizar, por manter a privatización do servizo de axuda no fogar. Ben, nos votamos en contra porque, insisto, defendemos que o Concello pode facelo directamente e están aí Curtis e Coirós para demostrarlo sin irnos moi longe. Non é tampouco o modelo do PP nesos concellos que defende o BNG. Ollo. Terceira decisión política, ou cuarta, xa me perdín. Non sabemos que hai outros grupos que sabían desto e vostede acaba de recoñecer que sabe isto desto desde febreiro. Estamos acabando novembro. Ben, nos cremos no BNG que en algo tan grave como isto, cun servizo tan sensible como este, cun usuarios e usuarias hipercualificadas como os que ten este servizo, por simple humanidade tiñan que actuar. E na retaíla de voltas e reviravoltas de 15 minutos que nos dou, non están as decisións que fan falta tomar en esta situación. Ben, hai varias sancións por incumprimento das condicións contractuais. Agora volverei sobre este tema. Hai incumprimentos do prego. Volverei sobre este tema. Hai decisións políticas para tallalos? De momento non. Falei con este, falei con este outro, fun ali, fun aquí, viñeron, marcharon. Non hai decisións políticas para tallar esta situación. Terceira decisión. Obviamente, o cuarto, o quinto, xa non sei. Vostedes, sabendo, optaron por non facer nada. E responde a outra decisión de fondo, de calado, que todos, ou a maioría dos contratos deste concello, e moitas das concesións deste concello, están exactamente na mesma situación de descontrol. Hai unha decisión política por non entrar ao fondo dos problemas e optar porque se solucionen sós. Xa perdín a conta de cantas decisións políticas van nas que vostedes son responsáveis desta situación. Despois, en que se traduce todo isto? Efectivamente, xa non as contaron. Baixas que non se pagan, baixas que non se cobren e que obrigan a un esforzo adicional as traballadoras e operarias do servizo que quedan, salarios nos que non se contemplan gastos para o servizo como quilometraxe e outros complementos, a subrogación das traballadoras da empresa anterior, que segundo o prego e o contrato contra o que vostede di, sí que o di, tiñan que ser nas mesmas condicións que estaban na anterior empresa privada que xestionaba este servizo, non é tal, e iso pon expresamente o contrato ou o prego, e vostede negou unha hora, iso pon expresamente que ten que ser nas mesmas condicións e quen ten que velar por iso é obviamente quen firma, quen fai o contrato, porque para iso a Administración Pública é un contrato público, e ten unhas potestades para garantir o cumprimento dos seus contratos. E vostedes non o fixeron tampouco. Creo que vamos na sétima decisión política do goberno que non se adotou nesta cuestión. Despois, queixas dos usuarios. Nos dixemos que había queixas dos usuarios, non entramos a cuantificálas. A nós nos preocupa con que haxa unha SOA, porque é un tema hipersensível, e porque sabemos que por cada tropecentas queixas que a veciñanza ten, os usuarios dun servizo teñen, e que despachan contra quen o empresta, unha mínima parte, non sei os porcentaxes, pode ilustrarnos o delegado de estatística, pero unha mínima parte son as que entran por rexistro. En este e en calquera outro problema. Ca piscina e co servizo de axuda no fogar. Entón, con que xa unha, a nos xa nos pon sobre a alerta dun problema como este. E digolle máis, solamente houve unha queixa coa taxa do conservatorio. E obrigou a refacer todo o preciario do conservatorio. Mire que importante que unha persoa se mova, ás veces. Ben, oitava decisión política do goberno municipal en este tema. Non facer caso dunha queixa, agora nos entramos, dai un ano. Bien. Bueno, pois, quero dicir, todas estas cousas non salen dunha berza. Son decisións, ou ausencia de decisións que é outra maneira de decidir. E evidentemente, de todo isto, pues, derivan as consecuencias, a consecuencia que temos a cousa como a temos, e o primeiro é recoñecelos e o segundo é actuar. Eu non sentín autocrítica, viñamos, subimos, baixamos, viñeron e marcharon, pero non hai unha decisión de facer nada, quer dizer, se non traemos esta moción, e se non nos poñen as traballadoras do servizo sobre aviso, isto segue igual, non sei até cando. Porque saben desde febreiro, insisto, vai casi para un ano, falta un trimestre para que se faga un ano. Que decisións hai tomadas? Hai maneira de meterlle man a unha concesionaria que incumpre contrato? Non son eu profesor de Dereito Administrativo, non las teño que explicar. Doctores tiene a Iglesia. Pero, desde logo, sí que fai falta reflejos moitos, porque non se están tomando as decisións que hai que tomar. Entón, o resto é gañar tempo. Eu entendo que foi o que pretenderon facer, tratar de gañar tempo para ver se a cuestión se solventaba sola. E a nós,
honestamente, nos produce moito desacougo que souberan desto hai tanto tempo, que sexa un servizo como este, no que só por humanidade hai que minimizar todo este tipo de circunstancias e sucesos, e que o traten con esta parsimonia. Insisto, e podemos poñer o mesmo exemplo, que as baixas da escola infantil que tuveron tanto tempo sen cubrir, son servizos hipercualificados, son servizos con usuarios hipercualificados, con unhas sensibilidades e unhas necesidades especiais que se escapan, pois do que vimos entendendo como unha persoa estándar. Son persoas dependentes, son persoas con doenzas graves, son persoas de idade, non é para pois, despacharlo con a fría estadística de 37 reunións e estamos mirando a ver que pasa se pasa algo. É dicir, actúen, solucionen, e sobre todo, para onte. Para onte, porque aquí está demostrado que pues, se evitou entrar ao fondo do asunto. Non sei, vostedes saberán, mas eu teño que insistir, é que o problema que pasa absolutamente con todas ou coa imensa maioría das concellos que ten este concello, coa agravante, insisto, de que son unhas persoas nunha situación moi especial, con as necesidades moi especiais, e solamente por humanidade, tiñen que ter actuado xa. Agradezo o voto favorable de que non ha sido manifestado, máis nada, perdonen pola extensión. Portavoz de Betanzo, en común. Cousa é o que se leva sindical ou laboralmente e as denuncias como tal que o Concello aí o mellor non pode entrar, simplemente mediar, e outra que son as decisións políticas que pode tomar, incluso as de propio axuda a representación dos traballadores ou os propios traballadores. Os traballadores e as traballadoras deste segundo solicitaron unha documentación, unhas facturas, que o Concello día de hoxe ainda non lle deu. Non sei a razón, nin podo entendela, pero non sei. Non sei que razón é, que o mellor explica despois a concelleira. Outra é que o feito de si a empresa lle é rentable ou non, dar o servicio no prezo que ofertou. Eso é un problema da empresa. E se a empresa ten que pagarlle aos traballadores o que ten que pagarlle, o paga. E se perde diñeiro, que colla, que veña diante do Concello, e que colla e diga, mire, teño que deixar o servicio en este período de tempo, e o Concello xa buscará outra e subrogará aos traballadores para esa outra. A mí me importa pouco que a empresa non poida pagar ou que lle saia máis caro do que ela estimou. Ela se presentou, se non se presentara, evidentemente, había que subir o importe, ¿me entendes? Pero isto, as empresas van a tirar os precios, se presentan a mesma, seguramente, moitos concellos, acaparan o servicio e despois o que fan é precarizar o traballo e joder os traballadores. Bueno, pois a nosa función, e eu dixeno moitas veces, é que nos concellos, sobre todo nos concellos, temos que dar exemplo do traballo bon, como digo outro, non do traballo precario. E como parte deso, nós non podemos actuar sindicalmente, porque un concello non é un sindicato, ni laboralmente, porque non somos inspección de traballo, para iso está a inspección, están os xulgados no pertinentes do social, ou, perdón, do laboral. O que podemos, sí, é axudar a que eses traballadores encaucen a súa problemática. Non estón dicindo que nos actuemos de abogados deles. E despois mirar se os servicios está dando ben. Nos pedimos un informe sobre os servicios, se nos digo, un informe corto, pero bueno, tampouco vou valorar o tamaño, porque posiblemente era o que había que entregar e non tiña máis. No? Se nos digo un informe, máis o que salen horas e salen cousas así. Entendimos que naquel momento se mirara e se valorara. O mellor se valorou, pero a problemática aumentou, se incrementa. E se estamos falando de que varias persoas, perdón que me estenda, de verdad que van a acabar, que bueno, se nos poñemos a rentabilizar o tempo, podo acabar o pleno solo, polo que intervinen. Pero me refiro, cando van varias persoas a un mismo domicilio, non é un problema laboral, nin é un problema político, é un problema de intimidade. A unha persoa dependente están facéndolle lávano, coídano e intimidade. E esa persoa se sinte cómoda ou mellor con unha persoa. E cando esa persoa sacando servicio se sinte incómoda e lle ven outra que non lle gusta tanto. E esa queixa queda na casa.
Entendamos que, por qué? Porque o mellor a outra faino tan ben como esa, pero realmente somos animais de costumes. E unha persoa dependente está acostumada a ver ás 8 da mañán, ás 9 da mañán ou a hora que seña, que ven unha rapaza ou un rapaz e que vai a bañalo, vai a lavalo, vai a erguelo, vai a cambialo. Eso é algo que temos que valorar e pensar se nos pasara a nós. Nos gustaría que nos estuvera vendo en unha semana 6 persoas? No. Eso é moi difícil. A confianza entre un paciente e unha enfermera non é a mesma que estamos falando aquí e que hai que valorar. Non valorar un servicio. Non é un servicio. É valorar como se dá. E eso entra nos criterios. O mellor hai que plantexalo. Despois, repito, mirar o contrato. Se a empresa incumple, habrá que actuar contra ela, axudar aos traballadores ou as traballadoras na medida do posible na que consigan unha situación laboral decente e lógica, e se o servicio non é viable con eses criterios para a empresa, será a empresa que ten que plantexar o problema, nin o concello, nin os traballadores. A empresa non é rentable, dá un plazo de tempo, que supoño que estará estipulado, e o concello xa buscará outra. Bueno, non me estendo máis, vou votar favorablemente, nada máis. Portavoz de Betanzos, non? Ben, o concello debe de mediar no marco das súas competencias, e exixir que se cumpra o acordado. Se a empresa foi a primeira en cambiar as condicións, pois xa ten as consecuencias para a empresa. Pero o concello, debido a que é un servicio público do concello, e a quen se atende nese servicio, pedimos que actúen con a maior celeridade. Se a empresa foi a primeira en romper cas condicións, eso ten unha responsabilidade máis alá da que pode exercer tamén a concelleira de turno. Nada máis, e moitas grazas. Voy a adaptarme ás palabras suyas antes, señor alcalde, voy a ser breve. Porque creo que lo que exige además este punto que hay gente esperando y ya son las 11:30 es una solución y no quizás un debate ya demasiado largo. Primera cuestión, obviamente cuando fue el asunto que se trajo a pleno para la aprobación de que esta empresa llevara la concesión de este servicio, que recuerdo que hubo otras empresas que llevaron este servicio con las cuales creo que se llevó bien este servicio de ayuda a domicilio por parte de otras empresas, la problemática está siendo ahora. Pero es cierto que en aquel momento pues todos los portavoces manifestamos, o creo recordar que todos los portavoces habíamos manifestado que había que hacer un seguimiento exhaustivo, sobre todo por ese precio de licitación que se había producido y que podía provocar una baja en la calidad del servicio. Usted mismo lo dijo, que había dicho que haría un seguimiento exhaustivo para el cumplimiento exacto, lo más exacto posible, de este pliego. ¿Qué nos puede parecer a nosotros grave en esta situación? Pues que usted pues, anuncia que esto no es un tema novedoso y actual, sino que ya es antiguo, ¿no? Se hablaba de fechas de febrero, es cierto, como decía el portavoz nacionalista, pues va de cara a un año, y evidentemente todo problema dentro de una administración municipal evidentemente exige de celeridad, ¿no? Para poder llegar a una solución o intentar resolverlo. Cuestión que no es siempre fácil, ¿no? Pero hay ciertos asuntos y ciertas materias pues de cierta índole, como puede ser el caso, que hoy pues al final llega a pleno después de tanto tiempo, desconocía que la problemática o que usted era consciente de esta problemática desde ya hace tanto tiempo. Creo que cuando son materias de esta índole pues exigen quizás mayor implicación, no digo que usted no tenga implicación, pero mayor implicación y mayor celeridad para intentar resolver situaciones que no son fáciles. Reitero, situación que no son fáciles, pero evidentemente cuando una problemática llega así, como con otras cuestiones, llegan así a pleno y después de tanto tiempo, pues algún problema hubo en todo este proceso. Yo en la primera intervención, cuando hablaba del pliego de condiciones, simplemente hacía referencia de que si existe algún incumplimiento, evidentemente, en el pliego de condiciones, ahí hay que actuar rápidamente, antes de que esto continúe y se provoque una situación como la que se podría provocar ahora mismo. De ahí venía mi duda con respecto a si se estaban o no cumpliendo a rajatabla el pliego al cual se conllevó en su momento esta empresa. Y de ahí la pregunta. Usted parece ser que decía como que no había incumplimientos, ¿no?, del pliego. Y de ahí la pregunta que hace el Popular. ¿Usted
nos confirma que por parte de esta empresa no existe incumplimiento dentro del pliego de condiciones que existe en la actualidad con esta empresa. No hay incumplimiento. Fue lo que entendimos. Usted nos confirmó más o menos aquí que no hay incumplimiento. No quita que hay que seguir haciendo, evidentemente, ese seguimiento exhaustivo. Pero, y por, bueno, pues por las manifestaciones y la intervención de la portavoz de este colectivo, pues habla de varios temas, o incluso la exposición de motivos, se habla de ciertos temas que pueden generar duda sobre si ese incumplimiento se produce o no. Entonces, usted nos dice que no. Lo que nos gustaría también, pues, que se transmita, evidentemente, por los técnicos correspondientes, que se haga un informe, nosotros por lo menos no lo tenemos, en el cual se analice si se está llevando a cabo algún incumplimiento dentro de esto. Aparte de resolver, evidentemente, y en la medida de lo posible, la situación actual que hay ahora mismo entre empresa, trabajadores y la cual usted quiere participar también como parte de ayudar a consensuar entre ellos una solución. Pero nos gustaría pues, tener un informe, si es posible, donde se garantice que ese pliego se está cumpliendo en todos sus requisitos, en todas sus cláusulas para de esta manera tomar una valoración correcta, que algo que, independientemente de todo, creo que, habría exigido de mayor celeridad, creo yo, y en la opinión de este grupo, para tener a día de hoy este tema resuelto. Reiterar, evidentemente, el voto favorable y nada más. Portavoz socialista. Gracias, señor alcalde. Empezando pola intervención do voceiro do BNG, quero aclarar varias cousas. Este grupo non privatizou os servizos, si mantivo a privatización no ano 2015, efectivamente. Pero aí teño que decir que non é o mismo dar un servizo de axuda no fogar nun concello como Coiroso ou como Curtis, con un número de usuarios moi inferior ao que ocurre nun concello do tamaño de Betanzos ou maior. Aínda que o Gallá poidese ser levado a cabo con recursos e con persoal propio. Tamén dixo que reitera o de bimestral e bimensual. No seu momento, e vostede sabe, ou a mellor xente que está aquí non o sabe, pero vostede sí, e o resto de grupos, a traballadora social responsable do Servizo de Axuda no Fogar fixo un informe relativo precisamente a ese termo bimestral ou bimensual polas dúbidas que se xeneraban. En él afirmaba que non se producía ningunha merma na calidade porque se poñía bimestral era unha errata na transcrición porque as visitas estaban levando a cabo de forma bimensual cada 2 meses dende o inicio do servizo. Daquela en ese aspecto non mermou en ningún momento. En ningún momento. Respecto aos informes, todos os informes de seguimento do servizo de axuda no fogar que se fan dende servizos sociais polas técnicas, que non os fago eu, todos indican a petición de Betanzos en Común en algún pleno, creo que se entregou a todos os grupos aquí, na documentación dun pleno, non indican en ningún momento que se incumpra nada do prego de prescripcións. Nada, nada. En ningún momento. A empresa sí é certo que cambiou foi as condicións laborais das traballadoras, que, por suposto, están en todo o seu dereito de reclamar os seus dereitos, que, por suposto, fixeron o que tiñan que facer, que leválo onde tiñan que levar, ou todo derivará en se isto remata nun xuzgado ou non. Aí sí que cambiou a empresa, a situación con elas. A situación de cara ao servizo non variou. A queixa que dixen, non o dixen antes, e vou non dicir agora, non o quería dicir, pero a única queixa que consta no Concello por escrito é unha queixa hacia un auxiliar. A única, que nada ten que ver coa calidade do servizo, senón de un malentendemento entre un usuario e un auxiliar. Hasta aí. Esa situación cambiouse, e a partir de aí, nos informes de seguimento, nese domicilio, esa persoa manifestou
a súa conformidade co bo funcionamento do servizo. Amañado ese problema puntual que foi no 2016 e que é a única queixa que consta por escrito sobre o servizo. A única. Eu tratei de mediar en todo momento, moitas delas sábeno, moitas probablemente non, entre a empresa e as traballadoras, nese problema laboral, tratando de que a empresa mellorase as condicións laborais destas mulleres. Tamén polo bo funcionamento do servizo, unha cousa vai parella a outra, eu eso entendo. Coñezo perfectamente o servizo, en primeira persoa, en segunda e en terceira, sei do delicado do servizo. Falo de servizo en xeral, pero non porque o entenda como algo abstracto, nin números, nin moitísimo menos, nin moitísimo menos. A decisión política que eu creo que pode e debe tomar o Concello é que no contrato a esta empresa, que foi a única que se presentou, efectivamente, o contrato é de 4 anos de duración prorrogables. O que non se pode prorrogar, se rematan os 4 anos e volver a sacar a contratación para tratar de mellorar esa parte económica que sí que sufre unha merma importante e que acudan outras empresas, etcétera, etcétera, o proceso normal. Por suposto, se de aquí a 4 anos, o que decía o voceiro de Betanzos en Común, se a empresa non lle viable economicamente, é problema da empresa que o plantexe e o Concello actuará en consecuencia. Pero, dende o Concello, podemos exixirlle que renuncie. Podemos exixirlle que cumplan os pregos de condicións. E ata aí os informes o que diga que o cumpla. Nada máis. Ben, vamos a ver, aquí creo que con, como diría, que se xuntan dous problemas, eu creo que totalmente distintos. Unos xurídicos laborales, que habrá que pedir os consecuentes informes xurídicos laborales, se se cumpla a subrogación, se se cumple o convenio e a legislación laboral, e se o Concello podemos pedir documentación ao respecto. Segundo, os técnicos de servicios sociales que, por parte delas, se emitan de novo os informes con respecto aos servicios si son de acordes cos pregos de prescripcións. E hai unha cuarta que me quedei cunha palabra, que é fraude. Eu non lles pido, en este momento lles pido que non falen deste tema. Creo que é o suficiente, pode ser o suficientemente grave para que non os presen ustedes públicamente. Se fan o favor, pois os presen a delegada ou me expresan a mí mismo. O respecto ao fraude, porque creo que é unha palabra un pouco fuera. No, por favor, non está en uso da palabra. O fraude creo que é unha palabra un pouco fuerte. É unha pouca, é un pouco fuerte. Mire, é que estamos falando dunha palabra fraude. Fraude e... Ben, evidentemente... Ben, vamos a ver, mire, perdone, non podemos convertir o pleno pois nun toma daca con persoas do público. Mire, eu creo que dixen bastante claro, xurídicos laborales se se cumpriu a subrogación. Que o que, vamos a ver, e se se cumpre o convenio de legislación laboral. Vamos a ver se podemos actuar en esa parte. E nos lo dirán os xurídicos do Concello. Son os que nos teñen que decir. As técnicas de... Perdón, mire, perdón, non está en uso da palabra. Perdón.
xa tuveron o seu momento e ademais saben que ademais non estaban, non estaban. E ademais con total sin ningún problema. Entonces que se emitan os correspondientes informes con respecto ao servicio e que se lles facilite aos distintos grupos políticos esos informes. Con respecto aos xurídicos laborales, señor secretario, que se mire o contrato e xurídicamente laborable que se pode actuar en este caso. Que someta a votación o asunto. Sométese a votación o punto 13, moción do BNG sobre melloras no servicio de axuda no fogar. ¿Votos a favor? Unanimidade. Punto siguiente.